foco en Telefónica, reduce teletipos e desplómase na bolsa. Sí, a ver, teóricamente porque presentou un informe estratégico que non entusiasmou, digamos, moitos mercados, non? Que non era concluinte, non decía nada en concreto, decía que iba a investir máis, que iba a investir mellor, pero non concretaba que iba a facer. De paso reduciu os dividendos, o sea, a mitade, non? Claro, se reduce os dividendos a mitade, eu creo que non é tanto polo informe isto. Se vemos os datos, vemos que os beneficios de operacións continuadas, por exemplo, que o núcleo, o sea, que o que mide é o núcleo das operacións dunha empresa, o que fai no día a día, o que fai o núcleo, non, dunha empresa, que hai un 49% de beneficio. Hubo perdas o ano pasado, pero bueno, eso podes explicar porque desinvestiu en algúns países e tuvo que anotar perdas en países da América Latina, ahora vai sair de Venezuela, vai sair unha serie de países, eso hasta aí pode estar. Pero claro, o que estamos vendo é que hai unha caída lenta do beneficio desde que chegou, digamos, o señor Murtra ao poder, empeza a verlo, desde que, por exemplo, o goberno español como participación perdeu 180 millóns desde que chegou o señor Murtra a sustituir o señor Pallete no tempo que leva a transcurrir. Entón, claro, non parece ter feito moi bon negocio o Estado español, non? Con ese tipo de operación. Claro, pues, se cambias unha empresa que máis ou menos funcionaba ben e a sustituyes por un líder que sendo unha persona competente ou un político, seguramente vai seguir objetivos políticos e non vai seguir incentivos de mercado, pois estáse vendo. Onte o Estado español perdeu 320 millóns de euros solo na baixada de onte. Cuántas cosas se pode facer con esas perdas? Se non duvera meterse nesas cousas onde non lle chamo, pois igual estaba mellor xestionado. Non, se pagaban elas con eso, se pagaba un montón de cousas, solo que se perdeu onte. Bueno, ata que non se venda, non se realiza. Non se vende, xa o sei. Pero que o valor non ten acrecentado moito con isto.